Xa está aberto o prazo para presentar candidaturas aos premios Ramiro Carregal de Investigación Oncolóxica, uns galardóns que este ano celebran a súa 15ª edición e que volverán a recoñecer a excelencia científica. A convocatoria dos 15º Premios Ramiro Carregal de Investigación Oncolóxica Científica e Técnica permanecerá aberta ata o 29 de xaneiro de 2027. O certame, impulsado polo empresario e mecenas de Ramiro Carregal, alcanza unha edición moi especial. En 15 anos consolidouse unha das citas de referencia para recoñecer o traballo de investigadores que contribúen a avanzar na loita contra o cancro. O Premio Internacional manterá unha dotación de 30.000 euros, mentres que o galardón a talentos emerxentes destinado a investigadores menores de 45 anos repartirá 15.000 euros tras o incremento aprobado este ano. Ao longo da súa traxectoria, máis de 150 candidaturas chegadas de todo o mundo participaron nun certame que distinguiu figuras destacadas da investigación oncolóxica, como Mariano Barbacid, Marisol Soengas, Luís Pazares ou José Tubío, entre moitos outros. As candidaturas poderán presentarse por vía postal, correo electrónico ou a través da páxina web do premio. O fallo do xurado coñecerase durante o mes de febreiro e a entrega de galardóns celebrarase, como é tradición, en Santiago de Compostela.